A Corporación Boirense aprobou por unanimidade a moción presentada por Ciudadanos na que propoñía a adaptación da oferta formativa ás posibilidades do mercado de traballo na comarca. O que nos propoñemos é que se faga unha análise, que se faga tanto co centro educativo como co Consello Escolar, que se faga unha análise das necesidades formativas que, de algún xeito, teñen maior demanda no Concello, e particular e nomeadamente o que propoñemos é que se poña en marcha o ciclo de hostelería. Nos pedimos, se pode ser, que se poña en marcha un ciclo superior e, senón, no peor dos casos, un ciclo medio, pero que se lle dea uso, que se lle dea sentido a unha inversión que se fixo co diñeiro de todos os boirenses. Todos os grupos coincidiron na necesidade de apoiar esta proposta, xa que Boiro dispón das instalacións idóneas para a formación en materia de hostalería, cociña e turismo. Que é unha mágoa ter un centro con esas características e ter unhas instalacións con esas características, ter a demanda e que de algún xeito non podamos coordinar para que teñamos esta formación que incluso están reclamando moitos mozos e mozas do noso concello. Pensamos que é moi positivo xa non só para o noso municipio, para Boiro, senón tamén para toda a comarca e evidentemente imos a votar a favor. Esta moción apoyámola porque vai a resolver, ou pretende que resolva, non hai que olvidarse, porque aquí as mocións presentes despois pasan anos e non se poñen en práctica. Ademais de solicitar o ciclo de hostalería, o Grupo de Goberno indicou que xa ten iniciado as xestións para ampliar a oferta formativa no Instituto de Espiñeira con novos ciclos de gran demanda profesional. Non solamente vamos a solicitar o ciclo superior de hostelería, senón que tamén estamos traballando para atraer a Boiro outros ciclos, como son o de agricultura ecológica, o de forestal, que temos un estudio que xa vamos a presentar tamén na Consellería de Educación, que temos solicitada xa unha reunión ca conselleira, e tamén de electromecánica. A Conselleira de Educación informou tamén dos trámites realizados para a posta en marcha dunha escola de idiomas no municipio.